Ela é Yolanda Díaz Gallego, a memoria viva da emigración galega, unha muller que tivo que abandonar a súa terra durante moitos anos, pero que sempre defendeu os intereses do noso país. Que iso é un dos meus cometidos, iso é como un clavo que teña aquí, que Galicia, a Galicia territorial, saiba ben o que se fixo na emigración. Esta galeguista histórica emigrou a Uruguai no ano 1953, onde traballou nun programa de radio en galego. Alí deu a coñecer a nosa terra e a nosa cultura. Que se comprenda que os galegos da América, sobre todo os do Río da Plata, México e Cuba, pensaban algo máis en Galicia. Nos queríamos rematar coa emigración. Unha muller valente ligada sempre ao nacionalismo e á figura de Castelao. Unha señora que estuvo sempre na vanguarda, con toda a xente que loitou por recuperar a dignidade de país dentro do propio país, no franquismo, que colaborou económicamente, que colaborou intelectualmente, e que foi unha persona ademais pioneira, non? Yolanda participou esta tarde no ciclo Contrariadas na Casa da Luz, onde tivo a oportunidade de falar da súa vida e da súa experiencia, e tamén onde deixou claro unha cousa. Os galegos de emigración somos tan galegos como os que viven na terra.